A Xunta de Galicia entregou xa as chaves aos colectivos que ocuparán os locais do edificio administrativo situado en Benito Corbal. En total, 28 entidades de Pontevedra, entre as que se atopa a Asociación Española contra o Cancro, a Cruz Vermella ou a Red Madre. A cesión a esta última fundación parece que non foi moi ben recibida polo goberno local, que se anunciou que porá en marcha unha ofensiva municipal para impedilo. Nos parece increíble que una asociación con unos principios antiabortistas que pueda estar asentada en unos locales en el que su uso son unos usos sociales y por eso vamos a realizar algún tipo de acciones para exigir sobre todo a la Xunta que explique cómo pudo recibir la mayor puntuación y cómo han quedado fuera otras asociaciones, pues, de índole científico o ecológico. A concelleira de Igualdade insistiu tamén na relación que hai entre esta fundación e o Partido Popular. Esa empresa todos sabemos que forman parte del patronato de la fundación personas destacadas del Partido Popular, como puede ser Suárez Illana o Ruiz Gallardón, y además de estar en el Foro de la Familia, dentro de las personas relevantes del Foro de la Familia, también dentro del patronato. Entonces, por eso queremos que, bueno, eso lo solicitaremos más a nivel parlamentario, estamos viendo qué acciones llevar a cabo en el Parlamento de Galicia para que nos den explicaciones sobre cómo ha sido la puntuación y cómo ha llegado a colocarse para poder acceder a ese edificio. Paloma Castro asegurou que dende o Partido Socialista farán todo o posible para impedir que a Xunta de Galicia ceda un local a unha entidade antiabortista que, segundo ela, atenta contra os principios constitucionais de liberdade e igualdade.